A aposta polo rural será unha das señas de identidade do futuro goberno da Pobra, se a partir deste domingo o Bloque Nacionalista Galego, coa súa candidata Amparo Cerecedo, accede á alcaldía. Segundo ela, unha das primeiras medidas que tomará será a creación da Concellería do Rural, concibida para darlle a atención e o coidado que as zonas rurais merecen. Para o BNG, a Pobra do Caramiñal non se pode reducir ao casco urbano da vila. Temos unha zona rural que precisa dunha atención especial e que está chea de enormes potencialidades. Por iso, crearemos a Concellaría do Rural, para que o noso rural reciba atención e coidado que precisa e merece. Outra das súas apostas será a creación duns orzamentos participativos, para que sexan os propios veciños os que decidan cales son as actuacións prioritarias a realizar en cada parroquia. Serán os propios veciños quenes escollan as obras a realizar, por eso nos falamos de poñer en marcha os orzamentos participativos. O BNG poñerá tamén o foco das súas políticas no desenvolvemento das áreas de rehabilitación integral, en rueiros de especial valor patrimonial e histórico, así como tamén un plan de rehabilitación de vivendas. Desenvolveremos áreas de rehabilitación integral en rueiros de especial valor patrimonial e histórico e un plan de rehabilitación de vivendas na zona rural. Outra das propostas que os nacionalistas levan no seu programa é a implantación dun servizo de transporte municipal que conecte as distintas parroquias co centro da vila. Crearemos o transporte interparroquial. E isto que quer decir? Pois que hai moitos veciños da zona rural que teñen problemas por infinidade de cuestións para ir ao centro da vila, a unha cita médica, a unha compra. Pois nós nos comprometemos a establecer un transporte entre as diferentes parroquias e o centro da vila. E se pode facer de moitas maneiras, por exemplo, chegando a un acordo ou a convenios co que son os nosos taxistas. Todo isto sen esquecer tampouco a realización de actividades para promover a produción agraria en base a proxectos de economía social, mantendo unha colaboración estreita coas comunidades de montes para desenvolver todas as potencialidades da Serra do Barbanza, tanto no eido turístico como tamén na produción tradicional e con outras novas alternativas.